Un total de 59, das que 20 se atopan na tres playas e en 108 portos deportivos. Un total de... Hoxe estamos de parabéns ao conxunto de Galicia, porque é Galicia enteira a que se sitúa un ano máis como a comunidade autónoma de España na que van ondear máis bandeiras azuis neste verán 2014. É Galicia enteira que pode presentarse como a primeira autonomía en número de praias e en número de sendeiros azuis certificados. Tamén como segunda, con máis centros azuis, e como terceira, con máis bandeiras azuis nos portos e con máis distincións temáticas. Trátase, polo tanto, de un liderado sólido que vimos conseguindo nos últimos anos e, en consecuencia, de un logro colectivo que achega un gran valor engadido á oferta turística do país e reforza o seu atractivo. Alcalde y alcaldesa.